Aínda que nun primeiro momento os informes dos propios biólogos da Consellería do Mar falaban da presenza de berberecho nos lombos do Ulla, a situación real é ben diferente e as escasas capturas están a condicionar este inicio de campaña. Apenas hai berberecho e os profesionais tiran da ameixa xapónica para poder levantar un xornal digno. O que ao principio de campaña é como se esperaba, malísimo, incluso aínda é peor do que pensábamos, porque visto está que a xente ven a primeira semana de rasteo, está vindo sin topes e sin nada. Non se está collendo, non hai recurso, como dicían eles, e isto está claro que hai que facer outra forma de gestión sobre este tema, porque isto vai de capa caída todo. O peche das concesións marisqueiras en Noia por mor da toxina está a ser unha boa nova para os profesionais rianxeiros, que ven unha lixeira suba na cotización do bivalvo en lonxa, pero é algo, por desgraza para eles, puntual. Estes días ainda se está ganando, non é que se este ganando mal, pero, como ben digo eu, é porque non está cerrado. Se non estuera aberto, olvídate que aquí non valdría a pena ir ao mar xa. Valía a pena ter a lancha amarrada e ganábamos máis incluso. Ao cerrar Noia sube un pouco o precio do berberecho, un pouco que hai, e máis un pouco a japónica. Pero así como abra Noia, isto cae en picado todo, e como digo que é mellor ter a lancha amarrada, porque non vamos a ningún banco, porque non hai nada en ningún banco. Segundo explicou o propio patrón maior, a escasa produtividade nos lombos do Ulla ven provocada pola gran cantidade de embarcacións que ven soportando dende hai anos, o que dificulta a recuperación das especies. Estáse falando de gestión, de que as cofradías queren gestionar, eu penso que é unha pataca quente que quere sacarse a Consellería das mans, porque ao fin e ao cabo isto é unha gestión que están facendo eles e estáse vendo o desastre da gestión que se está facendo. Eu son partidario de non gestionalo nós nin coller noso reparto. Ao fin e ao cabo, quen ten en propiedade o que é a gestión e todo é a Consellería. Tenemos que exigir a Consellería que primeiro, antes de darnos a nós un libre marisqueo, terá que poñerlo a producir. Non é dicir, hai tendes depois de 3 anos sin facer ninguna actuación, sin facer nada sobre un libre marisqueo, ala veña, hai o tendes e gestionade o vos. Que vamos a gestionar? Que non hai nada que gestionar.